Moi bo día a todos e a todas, benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno do Concello da Coruña, na que se trae un asunto único, o orzamento para 2026. En primeiro lugar, como sempre, está un pouco alto demais, non? Son eu, gracias. En primeiro lugar, terá a palabra o voceiro do Goberno para explicar o asunto e despois haberá dúas quendas de debate de 10 minutos a primeira e de 5 a segunda. Aproveito para saudar aos membros da corporación, ao personal municipal que nos acompaña, o señor secretario, o señor interventor, aqueles que nos siguen a través do streaming e tamén para comentarlles que vou ser, como sempre, intentarei ser xenerosa nos tempos e dado que este é o penúltimo pleno do ano, que lle pediría aos voceiros es que se limitaran a falar do asunto que nos trae a pleno, que son os orzamentos, e non entremos en outro tipo de debates. Así que, señor secretario, parte resolutiva, asunto único. Sí, disculpar a don Roberto García que non pode asistir ao pleno por razóns obvias dos nomeamentos por un novo cargo na Xunta de Galicia. Asunto único, aprobación do límite de gasto non financiero, aprobación inicial do orzamento xeral e do cadro de persoal da corporación para o exercicio 2026. Moitas grazas, señor Laje Tuñas, ten a palabra en primeiro lugar. Bo día, alcaldesa, bo día a todas e a todos. Chegamos a este pleno extraordinario despois de ter sido aprobado o proxecto de orzamentos para 2026 a pasada semana en Xunta de Goberno Local, froito dun acordo político e orzamentario entre os grupos políticos do PSDG-PSOE e do BNG. O orzamento total, incluídos organismos municipais dependentes como Emalsa, Consorcios e INFE, ascende a 406.315.538 euros. O orzamento que lle corresponde exclusivamente ao Concello acada os 375.327.516 euros. Unha cifra que segue na liña de orzamentos expansivos que ten posto en marcha este Goberno nos últimos anos, priorizando o investimento social, a mellora dos servicios públicos e a dinamización económica da cidade. É neste mandato que por primeira vez neste século a Coruña supera os 250.000 habitantes, sendo considerada vanguarda das cidades galegas por gasto social e crecemento da renta por habitante. Non o dice este Goberno municipal. O recolle o informe anual 2025 do Estado da Pobreza en Galicia e a fonte que lles podo citar é a Rede Europea contra a Pobreza e a Exclusión Social. Isto non nos leva á autocomplacencia, pero sí a reflexar datos que falan por sí sós, tanto do crecemento da cidade como das políticas que se veñen aplicando. As políticas de gastos e ingresos que recolle o orzamento teñen a finalidade de garantir a prestación dos servicios municipais, favorecer o desenvolvemento e a actividade económica, a sustentabilidade medioambiental, a solidaridade e a xustiza social, así como a igualdade e a participación cidadá. A cidade da Coruña é o motor dunha extensa e dinámica área metropolitana, pero, sobre todo, é hoxe xa a capital económica, social e cultural do noso país. Dende esta posición, a Coruña está en condicións de exercer o liderazgo que lle corresponde en materia de planificación, infraestruturas, impulso da industria, do comercio e dos servicios, preservación do medio ambiente e das políticas sociais, a economía e a transformación digital con vistas a mellorar a coordinación de esforzos e o desenvolvemento armónico do conxunto do territorio. Unha rexión económica urbana que abrangue a máis de 400.000 veciñas e veciños. Unhas políticas que se deben de facer de forma coordinada co conxunto do territorio da área metropolitana e da rexión económica urbana. Cando nos detemos nas cifras concretas do orzamento, temos que, en primeiro lugar, destacar unha que non é menor, a evolución positiva dos ingresos correntes. Sendo no ano 2024, do que temos xa o dato pechado, superiores aos 305 millóns de euros, e coa previsión de que no 2025, datos provisionais,
cesa finalmente máis de 326 millóns de euros. Estas cifras indican que se superará a previsión inicial de 319 millóns que figuraba no orzamento deste ano que finaliza esta mesma semana. É dicir, non estamos a falar de cifras que manifesten unha expectativa, senón xa de datos provisionais. E isto é relevante porque todos os anos escoitamos que o goberno fai previsións moi optimistas sobre os ingresos. Podo dicirlles unha vez máis que as previsións que facemos todos estes anos son previsións rigurosas, previsións prudentes e que, como se vai a ver unha vez máis en 2025, van a superar a previsión de ingresos, a previsión inicial que reflexan as contas. O cal é síntoma de prudencia á hora de elaborar os orzamentos. Esta evolución da economía municipal permite ao Concello apoiar o dinamismo da sociedade, favorecer iniciativas, manter equilibrios e manter especial atención á loita contra a desigualdade e a exclusión social, así como os aspectos ambientais ou contribuir ao dereito a unha vivenda digna na cidade. Non sendo competencia municipal, si é de incumbencia colaborar con todas as administracións e facer todo o posible por afrontar o maior problema social que temos hoxe todos e todas. O orzamento ten un claro carácter expansivo, co obxecto de reforzar a dinamización económica, as políticas de benestar, a protección social, a mobilidade sostible, a política de atención ás persoas menos favorecidas, as accións de proximidade e a millora dos investimentos nos barrios. Para iso, o orzamento municipal para 2026 estrutúrase ao redor de 4 eixos fundamentais que marcan o modelo de cidade que impulsará o goberno local e que forma parte do acordo político e orzamentario que fundamenta o proxecto de orzamentos que traemos hoxe aquí para o ano 2026. Un primeiro eixo de economía e mellora dos servicios públicos, novos equipamentos e planificación estratégica da cidade. Un segundo eixo de políticas de benestar, vivenda e protección social. Un terceiro eixo de mobilidade sostible, espazos verdes e accesibilidade. E un cuarto eixo de aposta polos barrios como factor de cohesión social. No primeiro eixo da economía, os servicios públicos e a planificación estratégica, quero destacar que está orientado a potenciar o crecemento económico da cidade en sintonía cos avances apalpables neste mandato e dos que xa din conta ao comenzo desta intervención. É o caso do proxecto da cidade das TIC, que contará cun investimento de máis de 4 millóns de euros a través do convenio suscrito coa Universidade da Coruña e con outras actuacións colaborativas. Mais no próximo exercicio tamén se incorporará unha dotación específica para elaborar un plan director para a cidade das TIC, que deberá estar rematado antes do ano 2026 e que nos axudará a definir as liñas de acción a medio e longo prazo neste novo polo tecnolóxico e industrial en Pedralonga, na antigua fábrica de armas. Ademais, os orzamentos do 2026 tamén recollen fondos para impulsar o Plan Estratégico da Coruña 2030-2050, así como as partidas necesarias para dar continuidade ao proxecto Coruña Marítima, o aveiro da transformación progresiva da fachada portuaria que avanza agora un paso máis coa saída de Repsol e o impulso ao porto exterior de Punta Langosteira. Coruña Marítima é un proxecto que amosa o modelo de cidade que ten liderado a nosa alcaldesa Inés Rei, poñendo de acordo as 6 administracións e pensando na cidade no corto, no medio e no longo prazo. En este sentido, teño que agradecer a colaboración de todos os grupos políticos tamén para facelo posible. Faise cidade entre todos e todas e creo que Coruña Marítima é un bo exemplo dese liderazgo da nosa alcaldesa acompañada dos diferentes axentes económicos, sociais, pero tamén políticos e os grupos municipais. Tamén contempla o orzamento os fondos necesarios para seguir impulsando os accesos viarios ao novo Choac, no que agardamos que a última promesa da Xunta se cumpra e poida estar rematado no ano 2031, como comprometeu o goberno galego. A nosa parte está neste orzamento e cumpriremos como vimos cumprindo nos últimos anos. Os fondos aos que nos comprometemos, que é aportar 22 millóns de euros, están disponibles
ano a ano a través das diferentes partidas orzamentarias. Agora só falta que a outra parte, que é a Xunta de Galicia, cumpra o comprometido. Esperamos que así sexa. Tamén, ao abeiro deste eixo, do eixo da mellora dos servicios públicos, o Concello apostará por mellorar os servicios municipais coa previsión de tramitar no 2026 a aprobación da nova relación de postos de traballo. Na aposta por reforzar os servicios públicos con máis persoal, estánse implantando en distintas áreas do Concello programas temporais de emprego cunha duración inicial de 3 anos e que poden chegar ata os 4, ademais de continuar tramitando as distintas ofertas de emprego público. Só estamos limitados por un marco estatal que sigue sin ser modificado, a pesar de que sería moi necesario que se eliminara a taxa de reposición imposta xa fai máis dunha década. Ademais, a dotación económica do ano que ven tamén prevé o reforzo dos servizos de seguridade e emerxencias, así como o reforzo do 010 para a atención á cidadanía. En canto ao impulso aos equipamentos públicos, destinamos máis de 18,6 millóns de euros para diferentes actuacións, dende a rehabilitación do edificio A Terraza de Méndez Núñez, que deberá ser licitado neste ano 2026, ata a posta en marcha das novas oficinas municipais de atención cidadá, pasando polas novas dependencias municipais na fábrica de tabacos, que deberá ser licitado tamén en 2026, así como a redacción do proxecto de renovación do Fórum Metropolitano. Igualmente, contamos coa posta en marcha e coa aportación municipal correspondente para que a estación intermodal entre en funcionamento antes de que remate o 2026, tal e como xa teñen comprometido as restantes administracións públicas que conforman co Concello o consorcio que lidera a transformación tanto da estación ferroviaria como da estación de terminal de autobuses. Tamén corresponde a este ano 2026 a licitación do espacio multiusos da Bagua de San Roque, a segunda fase do Parque do Observatorio, a redacción da nova biblioteca, do proxecto da nova biblioteca de Novo Mesoiro e a licitación da nova biblioteca e aula digital de Palavea. De igual xeito, se executará neste ano o novo equipamento de Santa Lucía que deberá estar rematado no ano 2027. Para todo isto, hai fondos municipais que van a permitir o impulso a estes equipamentos. Tamén se rematará ao longo do ano 2026 a reurbanización dos cantóns, a fase 0 da fachada marítima. O 26 será tamén un ano decisivo para a mobilidade na cidade, ano no que se licitará o novo servicio de transporte urbano e quedará definido o novo mapa de liñas, que dará resposta nos vindeiros anos aos novos barrios e ás demandas das veciñas e veciños. En paralelo, o Concello tamén empregará os orzamentos municipais para dar continuidade ao plan de dinamización económica da cidade que vimos impulsando estes anos. E para seguir a posicionar a cidade no mapa internacional está previsto incrementar en 600.000 euros a dotación do Consorcio de Turismo. Gustaríanos dedicar estes fondos a outros fins, mas unha vez máis somos conscientes de que existe unha renuncia expresa por parte do Goberno autonómico a exercer as súas responsabilidades e non por iso imos a quedarnos parados. Sería razoable que houbese unha política aeroportuaria coordinada en Galicia. A disposición do Goberno municipal ten sido manifestada por activa e por pasiva e a man vai a seguir tendida á Administración autonómica para facer unha política que leve consigo planificación e que, desde logo, utilice ben os recursos que temos. Mentras tanto, imos a incrementar os recursos para mellorar a dotación económica do Consorcio de Turismo. Tamén impulsaremos medidas de promoción dos nosos mercados e do turismo, establecendo selos e distintivos de calidade e apoiando con distintivos propios o comercio histórico. Se reforzará a área de mercados e a dinamización dos mesmos. No eixo segundo, referido ao benestar, á vivenda e á protección social, quero destacar que os orzamentos teñen un forte incremento nestas partidas.
No global, pasamos de 32 a 42 millóns de euros en investimento social. Unha das principais novedades nas contas do vindeiro ano será o novo contrato para a renovación do Servicio de Axuda no Fogar, que temos previsto incrementar en máis de 2 millóns de euros para reforzar o servizo. Un servizo que, desde logo, está no punto de mira porque os concellos, unha vez máis, estamos asumindo un plano onde as administracións, tanto autonómica como estatal, deberían de incrementar os fondos para, desde logo, poder financiar axeitadamente este servizo. Tamén se incrementa neste orzamento as partidas destinadas ás bolsas comedor, de forma notable, chegando aos 2.600.000 euros. E mellórase tamén cun incremento importante o programa de bono taxi. Ademais, recuperamos os orzamentos participativos cun orzamento global de 2,6 millóns de euros que facilitará a participación veciñal a través dos diferentes distritos e que busca implicar a cidadanía nunha participación real, eso sí, cunha reformulación destos orzamentos participativos cun carácter bianual que permita redactar por unha banda os proxectos e por outra a súa execución e tamén un período razoable de participación e que non sexa, pois, de forma atropelada. Por outra banda, a vivenda ocupa neste orzamento un lugar central. Así quedou de manifesto no acordo político asignado entre a alcaldesa e o voceiro do BNG. O Concello está activando todas as ferramentas e mecanismos que ten á súa disposición para mitigar un problema que vai máis alá da nosa cidade e do conxunto do país, pero un asunto que debe de ser da nosa incumbencia, un problema global que é preciso facerlle fronte dende todas as administracións e a ser posible de forma coordinada e tendo en conta o tamaño de cada unha das mesmas. Os datos de investimento de quen tiña que ter feito e de quen tiña competencias para resolver este problema nos últimos 15 anos son datos que falan ás claras. Por desgracia, son datos raquíticos, dado que a Xunta, en 15 anos, que era quen tiña que facelo por competencias, non fixo máis que 40 pisos nunha cidade cunha demanda superior aos 3.000. Ese é o escenario, e nese escenario actuamos con responsabilidade, cedendo parcelas a outras administracións, facilitando os trámites a outras administracións e actuando tamén pola nosa conta. Vemos que hai novos folgos por parte da Administración Autonómica, algunhas decisións que tomaron e, desde logo, sempre que haxa decisións nese sentido van a ser acompañados porque este Goberno coopera e colabora con aqueles que xa fai moito tempo que tiñan que ter feito esta tarefa. As políticas municipais de vivenda entendemos que son prioritarias e, nese sentido, temos previsto reforzar Emusa como unha empresa pública municipal de vivenda, dándolle novas encomendas de xestión da bolsa para que Musa xestione xa máis de 500 vivendas públicas, número que seguirá a crecer. A encomenda pasa de 1,1 millóns de euros a 1,5 millóns de euros, cun incremento superior ao 30% dun orzamento a outro. Tamén imos a reforzar o servizo de urbanismo con programas temporais que permitan incrementar o persoal do servizo a partir deste primeiro trimestre. Entre outras medidas, sirvan para avanzar na regularización das BUT no termo municipal. De igual xeito, incrementaremos os fondos destinados á accesibilidade e á rehabilitación, dotando de máis persoal ao servicio para poder mobilizar máis de 3 millóns de euros. Estamos xa traballando tamén na construción de vivenda pública e destinaremos máis de 4,5 millóns ao traballo de construcción que temos en marcha en Suxán, vivendas públicas que van a ser municipais. Este orzamento, ademais, mantén a súa aposta no eido social polo deporte para todas e para todos, como un elemento esencial de benestar cidadán. Por iso, o Plan de Instalacións Deportivas Municipais 2025-2027 está dotado xa con 7 millóns de euros. Nesta anualidade incorporaránse 2 millóns, concretamente. A cultura, noutro eido tamén non menor e importante tanto do punto de vista do benestar como da economía, será tamén un eixo central da acción municipal.
Por iso, entre outras medidas, afondaremos na mellora dos recintos culturais, con especial atención ao Teatro Rosalía e ao Fórum, e con recursos, entre outros, para a Escola Municipal de Música, que chegan aos 650.000 euros. Quero recordar que fai menos de 2 anos superaban escasamente os 300.000, ademais de aportar 4 millóns de euros para a nosa Orquestra Sinfónica a través do Consorcio de Promoción da Música. No eixo 3, adicado á mobilidade sostible, aos espazos verdes e a accesibilidade, temos que destacar fundamentalmente a mobilidade cun protagonismo primordial na licitación do novo contrato para prestar o servicio de transporte urbano. Como decía ao comezo da miña intervención, estamos a falar dunha definición do novo mapa de liñas, de dar respostas aos novos barrios e de atender as demandas cidadás despois dun proceso participativo que se produxo ao longo do ano 2025 e cun traballo, creo que notable, de todo o servizo de mobilidade que significa unha aposta clara, desde logo, por introducir cambios notables na mobilidade e tamén no modelo de cidade. A previsión, desde logo, é adaptarse ás necesidades dos barrios, do conxunto da cidade a curto, medio e longo prazo, nun termómetro que, como decía antes, vimos de calibrar nun proceso participativo que se levou a cabo nos últimos meses. Tamén neste eido, e froito do acordo político entre o BNG e o Partido Socialista, acórdase licitar o novo contrato da hora e do guindastre no primeiro semestre do ano, que deberá incorporar melloras na prestación do servicio a nivel tecnolóxico e funcional. O Concello, ademais, afondará nun plan de accesibilidade que se está ultimando con melloras en espazos e recintos públicos para facilitar o obxectivo de accesibilidade universal que buscamos. No eido medioambiental, entre outras, a licitación da nova planta de Nostián será un dos novos elementos que disporemos deles no ano 2026. Está rematada aos seus traballos técnicos e nas vindeiras semanas culminará a tramitación administrativa para publicar a licitación. É algo polo que se leva esperando moito tempo e, desde logo, cúmplese co compromiso acadado. Rematado este traballo no mes de decembro, na pasada semana, nos vindeiros días, semanas, se procederá á publicación da licitación. Por outra banda, neste terceiro eixe tamén se recollen medidas para o cuidado do medio ambiente e fomento da sostibilidade, coa definición dun plan de arbolado que permita actuar no conxunto da cidade con perspectiva de futuro, atendendo a cuestións fundamentais como o impacto do cambio climático e a necesidade de reverdecer barrios. En este sentido, teño que destacar que, ao igual que outros programas europeos, tamén se ten acadado neste ano 2025 unha importante axuda da Fundación Biodiversidade que se desenvolverá ao longo do ano 26, 27 e 28. Faremos tamén melloras nas áreas caninas e na cala de bens e impulsaremos tamén aqueles corredores verdes que permitan mellorar espazos urbanos e que permitan mellorar a calidade urbana. E, por suposto, poremos en marcha a segunda fase do Parque do Observatorio. Si fomos quen de abrilo, despois de décadas en que ninguén o fixera, eu creo que tamén seremos quen de rematalo. O ano 2026 e o orzamento contempla fondos suficientes para completar esa segunda fase do Parque do Observatorio e poñelo a disposición das veciñas e veciños da Agra do Orzán. E no eixo 4, na aposta polos barrios como factor de cohesión social, quero determe a decir algo que me parece fundamental. O orzamento reforza o Plan de Barrios 2025-2027, con máis de 330 actuacións previstas nos 10 distritos da cidade e cunha planificación de 125 millóns de euros. Este plan vai seguir avanzando no vindeiro ano e faino a través de diferentes investimentos que, desde logo, significan, nin máis nin menos, un esforzo de cohesión social e de atender e priorizar os barrios. Si tuvera que destacar algo deste orzamento, diría que é o orzamento que pon os barrios no centro da política municipal, de forma moi prioritaria, con investimentos moi destacables e moi notables. Son, pois, uns orzamentos expansivos
para ter millores servicios, potenciar o tecido económico da nosa cidade, completar e mellorar os equipamentos públicos e contribuir a humanizar a calidade urbana da nosa cidade. Unha vez máis, agradezo ao BNG a súa disposición ao diálogo e a súa capacidade para negociar cando o obxectivo é favorecer a esta cidade. Son 375 millóns de razóns que xustifican a aprobación destas contas. Evidentemente somos organizacións políticas diferentes, con modelos diferentes. Non pensamos igual, pero a política é tamén diálogo, entendemento e poñer en común. Apostamos pola cidade con 58 millóns de euros de investimento nos barrios, con máis de 7 millóns de euros, 7,2 millóns de euros en convenios nominativos a máis de 250 entidades e incorporando ao orzamento 42 millóns de euros para ampliar o escudo social. Non é gasto social, é investimento. Creo que estamos diante dun proxecto que, como todo, é millorable, pero que pon a prioridade na cidade, nos barrios e nas persoas, nun conxunto que poderíamos definir como un orzamento progresista pensado para e por a Coruña e, desde logo, un orzamento que permite dar resposta a moitas das necesidades que ten a cidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Comezamos o debate. Turno para o BNG. Señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, como é habitual na primeira intervención, quero saudar os membros da corporación, o persoal do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e o público que estea seguindo este pleno. E, de paso, desexar a todos e todas feliz 2026. Como saben, neste ano 2025, que está a piques de concluir, os orzamentos do Concello tiveron o voto en contra do BNG. Votamos en contra porque se estaban a incumplir moitos dos compromisos que figuraban no acordo de investidura e no acordo de orzamentos de 2024 e non tería ninguna credibilidade chegar a un novo acordo se o que até daquela xa estaba acordado se incumpría sistemáticamente. Creo, sinceramente, que a posición de firmeza do BNG deu resultado. Desde entón, é xusto dicilo, houve unha rectificación e deuselle impulso que figuraba no acordo de investidura, velei a nosa disposición a volver a dialogar e negociar. En virtude disto, pasado 29 de setembro, cando o Goberno local e o Grupo Municipal do BNG celebramos a primeira reunión para iniciar a negociación formal dos orzamentos, o BNG salientou que había unha serie de premisas de partida para facer posible un acordo orzamentario. Evitar unha nova suba de taxas e avanzar en participación e control democrático. Polo que respecta á conxelación das taxas, o Pleno para aprobación inicial das ordenanzas fiscais celebrouse o pasado 6 de novembro e deuse cumprimento a esta proposta do BNG. Tanto é así que no Pleno de hoxe tiña que tratarse tamén a aprobación definitiva desas ordenanzas fiscais, pero finalmente ese trámite non vai ser necesario porque non se presentaron alegacións. Debe ser que os bulos do PP, neste caso, tiveron pouco éxito. Digo isto porque o PP, instalado no vello dito de unha mentira repetida 1000 veces convértese en verdade, falou de que se subían impostos cando é mentira. Mais ben ao contrario, porque se a inflación subiu un 2,9% e as taxas se conxelan, a consecuencia é que en euros constantes baixan. E polo que respecta á participación e control democrático, en virtude do acordo político entre o Goberno Municipal e o Grupo Municipal do BNG, para a aprobación deste proxecto de orzamentos, recupéranse os orzamentos participativos. E o Pleno vai recuperar as competencias para aprobar calquera modificación orzamentaria que afecte a aspectos tan importantes como as modificacións no anexo de subvencións nominativas, no que figuran os convenios coas entidades, ou no anexo de investimentos. Dado que o PP insistiu tanto nisto, até o punto de faltar a verdade, culpabilizando o BNG da anterior modificación das bases de execución, estamos seguros de que agora teremos o seu aplauso. Como todo acordo,
para facelo posible houbo que buscar os puntos de encontro e, por tanto, ter tamén disposición a ceder por ambas partes. Pero creemos, sinceramente, que o proxecto de orzamentos atende o que para o BNG eran as principais prioridades e incorpora a grande maioría das propostas que trasladamos á mesa de negociación. Para o BNG era unha prioridade reforzar e mellorar as políticas de vivenda, aínda que a Xunta é a administración que detenta as principais competencias e, por iso, é tamén a principal responsável dos problemas de acceso á vivenda na nosa cidade, o Concello ten que facer todo o que estea na súa man para contribuir a asegurar un dereito social básico. Este proxecto de orzamentos permite reforzar a capacidade económica e a estrutura de Musa para que sexa unha verdadeira empresa municipal de vivenda, incrementar os fondos para accesibilidade e rehabilitación, potenciar o programa de asesoramento de persoas inquilinas creado a proposta do BNG e, ademais, o acordo político que acompaña estes orzamentos contempla seguir avanzando na regularización das vivendas de uso turístico ou exixir ao Goberno central políticas concretas que contribúan ao aumento do parque público de vivenda nos relativos terreos que ten o Ministerio de Defensa na Coruña e os activos inmobiliarios da Sareb. Exixencia, por suposto, que o BNG fai extensiva á Xunta de Galiza para que deixe de poñer paos nas rodas a activación dos mecanismos para o control de prezos que permite a declaración da Coruña como zona tensionada en materia de vivenda e para que a promoción de vivenda pública na nosa cidade pase da propaganda aos feitos. Para o BNG era prioritario poñer os barrios realmente no centro, priorizando os investimentos no barrio. O acordo reforza o Plan de Barrios 2025-2027, incorporando actuacións específicas en todos os distritos para asegurar o mantemento e mellora dos espazos públicos e as infraestructuras municipais, contemplando tamén novas actuacións e equipamentos. Un plan, quero lembrar, que ten a súa orixe no Plan de Barrios que se contemplaba xa nos orzamentos de 2024 a proposta do BNG. Considerábamos tamén prioritario asegurar dotación orzamentaria suficiente acompañada de outras medidas para regularizar os moitos servizos públicos que se prestan con contrato en precario, porque mentres non se resolve esta situación, as condicións de prestación dos servizos vanse deteriorando e quen o padece son os cidadáns. E no proxecto de orzamentos contémplase incrementar os recursos do capítulo 1 para fortalecer os servizos municipais e poder mellorar as súas prestacións e establécese tamén no acordo político o compromiso de traballar para regularizar a prestación de servizos tan relevantes como, entre outros, o transporte público urbano, a recollida e limpeza de lixo ou a planta de tratamento de Nostián, con horizontes temporais claramente definidos. Polo demais, no acordo e no proxecto de orzamentos contémplanse tamén compromisos e actuacións importantes en materia de dinamización económica, de apoio ao noso comercio e aos mercados municipais, de impulso a un turismo sostíbel, contémplanse tamén compromisos e actuacións relevantes en materia de benestar social e igualdade, con medidas como o novo contrato para a renovación do servizo de axuda no fogar cun importante incremento para fortalecer o servizo, o incremento das bolsas comedor, a mellora do programa do bono taxi, o acondicionamento da casa de acollida para vítimas de violencia de xénero, o reforzo do Centro de Información á Muller ou para asegurar o funcionamento adecuado do Centro de Orientación Familiar. Hai compromisos e actuacións importantes tamén en cultura e deporte, cun plan de mellora de recintos culturais, cunha dotación importante para o plan de instalacións deportivas, a creación de bolsas de apoio á creación artística individual, o reforzo do consorcio para a promoción da música, da Escola Municipal de Música, da Banda Municipal, o incremento de recursos para a rede de bibliotecas, incluindo, ademais, novos equipamentos e outras actuacións que permitirán atender as infraestructuras e as entidades culturais e deportivas de base. Hai compromisos e actuacións importantes tamén en medio ambiente ou en mobilidade, espazos verdes e accesibilidade,
co obxectivo de avanzar cara a unha cidade máis verde e accesível e cara a un novo modelo de mobilidade que priorice o peón, o transporte colectivo e formas de transporte alternativas ao uso do vehículo privado. Queremos destacar, neste senso, o compromiso entre as forzas asinantes do acordo de analizar conxuntamente o prego que rexerá a futura concesión e a definición das grandes liñas do transporte público da cidade. A defensa da creación dunha autoridade ou consorcio de transporte metropolitano ou as medidas que se contemplan no acordo para potenciar o servizo de Bici Coruña, asegurando, ademais, a súa sustentabilidade. O proxecto de orzamentos aposta tamén pola promoción da lingua galega, reforzando o servizo de normalización lingüística, contemplando a elaboración dun novo plan de normalización, a realización de campañas de fomento do uso do galego, a galeguización das placas das rúas e a restitución da microtoponimia. E no acordo político que fixo posible este proxecto de orzamentos, plásmase o compromiso de impulsar as accións judiciais para recuperar a Casa Cornide e de aplicar a Lei de Memoria Democrática, incluindo a retirada de honras e distincións a persoas vinculadas ao golpe do 36 e a ditadura franquista. E, ademais, o acordo contempla tamén unha serie de demandas compartidas ante outras administracións na que se inclúen aspectos tan importantes como a exixencia da condonación da débeda do Porto ou o inicio dunha nova negociación para a devolución do cárcere en condicións xustas ao pobo da Coruña. En definitiva, estamos convencidos de que o Goberno local e o BNG chegamos a un bo acordo. A Coruña terá uns bons orzamentos. E permítanme que conclúa esta miña primeira intervención cunha reflexión. Discrepamos do Partido Socialista en moitas cousas. Non compartimos o mesmo modelo de cidade. Somos críticos con moitos aspectos da súa xestión e do seu xeito de gobernar. E como forza que está na oposición, exerceremos a crítica e defenderemos as nosas alternativas, pero poñendo sempre por diante os intereses da Coruña e dos seus cidadáns. Porque para a Coruña é bo que en 2026 haxa novos orzamentos. En este pleno, o BNG non vai votar a favor dos orzamentos do PSOE. O BNG vai votar a favor dos orzamentos que o BNG acordou co goberno local. Vai votar a favor duns orzamentos dos que somos copartícipes. Imos votar a favor de que a Coruña teña novos orzamentos en 2026. Imos votar a favor duns orzamentos que responden ás demandas e necesidades dos cidadáns. Imos votar a favor de que a Coruña teña os orzamentos que necesitan as coruñesas e coruñeses. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Buenos días a todos. Gracias, señora alcaldesa. Un saludo cordial a todos sus compañeros, a los que nos están acompañando en el Pleno y a los que nos siguen por streaming. Y, por supuesto, dadas las fechas, feliz año nuevo a todos. Bueno, yo he escuchado con mucha atención, como suelo hacer, sus intervenciones, tanto la del señor Laje como la del señor Jorquera. Y la verdad que el día de la aprobación del Pleno en este gobierno municipal podríamos llamarle como el día de la marmota. Y digo, ¿por qué? Porque siempre se repite lo mismo. Estamos escuchando las mismas promesas, hemos escuchado los mismos anuncios que otros años y, sobre todo, hemos escuchado los mismos incumplimientos. El problema es que ustedes repiten los mismos argumentos que nos dijeron en el año 24 y que nos repitieron en el año 25. Repiten ustedes las mismas formas. Hablan ustedes de que es un acuerdo político este presupuesto. Será un acuerdo político, pero sin consenso con todas las fuerzas políticas, entre ellas el Partido Popular, a los cuales ni siquiera nos han llamado para hacer propuestas. Y, por supuesto, sin contar con los vecinos, algo de los que siempre se olvidan. Y, por supuesto, también se repiten los tiempos.
Se quejaba el interventor en su informe que le habían dado muy poco tiempo para hacer el informe, también a nosotros un poco para profundizar en el documento, muy poco tiempo desde la presentación hasta la aprobación, pero también hay que recordarle que estos presupuestos vienen fuera de plazo porque tenían que entrar en vigor el 1 de enero, si hubiera en esta ciudad una administración seria, y no lo van a hacer hasta febrero o hasta marzo, porque lógicamente el gobierno municipal no ha cumplido sus deberes y los presenta el último día del año para la aprobación inicial. Y de todo lo que han contado, yo les voy a dar un dato que es revelador de lo que es la gestión en este ayuntamiento, porque yo siempre digo, ¿de qué vale poner negro sobre blanco, de poner cifras si después no se ejecutan? El año pasado dejaron ustedes, al menos hasta el mes de septiembre, 116 millones de euros sin gastar. Yo creo que ese dato lo tienen que tener en cuenta. Y le voy a recordar, porque hoy he oído hablar de las mismas promesas que oí en el 2024 y que oí en el 2025. El Parque de Visía, Montemartelo, la Biblioteca de Nove Mesoy, la Biblioteca de Palavea, las instalaciones deportivas, las mismas. Si ustedes se leen las actas del año 2025 y del año 2024, van a ver que los argumentos se repiten, las promesas se repiten y, por supuesto, los incumplimientos. Y para mí estos presupuestos no son creíbles, pero algo ha cambiado. Es verdad que algo ha cambiado, al menos para el Bloque Nacionalista Galego, que el año pasado decía que no eran creíbles y no les daba la confianza, pues ahora veo que para ellos estos presupuestos son creíbles. Yo no sé lo que ha cambiado, pero sí que yo recogí y he leído con atención el acta de los presupuestos que no dio usted la confianza y que no dio usted la credibilidad del año 2025. Y le voy a decir, denunciaban ustedes que los principales servicios se seguían prestando en precario. Hablaban del transporte público, hablaban del tratamiento de la basura, hablaban de la recogida de la basura, hablaban de las bibliotecas municipales, hablaban de la retirada de vehículos. Ponía usted como ejemplo los servicios de consejería de instalaciones deportivas y campos de fútbol. Denunciaban ustedes, está ahí en el acta, pueden verlo, la falta de gestión en los complejos de San Diego, Castellón, Piscina de San Amaro y campo de golf. Denunciaban ustedes también la tardanza en los pliegos de Nostián. Denunciaban ustedes también la falta de impulso del área metropolitana y la creación de un consorcio de transporte. Denunciaban ustedes también la mejora de las líneas de los buses. Y denunciaban ustedes también la falta de ejecución que había en este presupuesto. Me gustaría saber, señor Jorquera, qué ha cambiado de lo que usted argumentaba el año pasado para no aprobar los presupuestos y no darle credibilidad y confianza al Seguridad Municipal, para que ahora, con los mismos problemas, usted cambie de opinión. Alguna cosa ha cambiado, es cierto. Las bases de ejecución, pero no en su totalidad, no se deje engañar, señor Jorquera. Es verdad que cuando sean créditos en inversiones y en subvenciones, sí, por ahí, cuando haya transferencias de crédito, sí que ahí pasarán por el Pleno. Pero no todas las transferencias de crédito, porque sigue aún vigente las transferencias de crédito entre las diferentes áreas de gasto y entre los diferentes capítulos presupuestarios siguen siendo competencia de la alcaldía. Algo que usted denunciaba y reprochaba el año pasado cuando se aprobaron los presupuestos. Pero bueno, vamos a ver, como siempre ustedes se quedan a medias. Dice usted que apoya los presupuestos porque no suben las tasas. Bueno, yo creo que tengo un concepto distinto. Miren, se suben en este presupuesto la recaudación de los impuestos indirectos, un 3,3% más. Se suben las tasas municipales, un 4% más. Se sube el IBI en más de 2 millones. Se sube la basura, un 8,7% de ese 43% que tiene que subir. Y, por supuesto, se sube el copago de ayuda a domicilio, del que tanto hablan, a un 58%. Sí que se suben los impuestos, pero ustedes, ya digo, todos estos impuestos que además se suben, que no se traducen en beneficios para los coruñeses. Y luego me llama la atención, porque usted denunciaba también el año pasado, yo denuncio este año, el capítulo de ingresos. Vamos a ver, ustedes los hacen a ojo de buen cubero. Estos ingresos que ustedes hablan no son reales. Y no lo digo yo,
no es que lo diga el Partido Popular, lo dice el propio interventor. Respecto al cálculo de la tasa turística de los ingresos, dice, no se acerca cálculo aritmético alguno. Respecto a la recogida de basura, que habla 2 millones más, sin dar más detalles del porqué. Respecto al tratamiento de basuras, habla de 1 millón de euros más en recaudación sin ninguna motivación. Entrada de vehículos habla de 3,3 millones sin ninguna base o cálculo económico que justifique esta cantidad. La tasa de ocupación de vías públicas o de uso público también dice que se calcula basándose en vaguedades. Las multas se hacen en los ingresos por multas sin ningún cálculo aritmético. Y las concesiones administrativas, que también denunció el año pasado el Bloque Nacista Galego, hablan de 10,5 millones. ¿Sabe cuánto se recaudó el año pasado, que también habían puesto 10 millones de euros? 3.300.000. Esto es la realidad. Y esto es lo que usted denunciaba, señor Jorquera, y que hoy ya veo que admite. Por lo tanto, estos ingresos no son reales. Y es más, tanto nos advierten el interventor como el informe económico que este presupuesto nace con inestabilidad presupuestaria, porque aparte, como bien aparece en el presupuesto, se va a pedir un crédito de 40 millones. ¿Sabe cuánto han pedido en préstamos desde que gobiernan? 178 millones de euros. Y usted el año pasado, señor Jorquera, respecto al préstamo que se pedía, hablaba de que se ponía en peligro la estabilidad financiera de este gobierno y de los futuros gobiernos. Este presupuesto nace con un déficit de casi 21 millones y, por otro lado, contradice el plan económico financiero, porque se comprometían que en el 2026, según ese plan económico, tenía que haber un superávit de casi 13 millones de euros y hoy nos traen un déficit de 21 millones de euros. Ya digo, no sé dónde está ahora la preocupación que usted tenía el año pasado respecto a la solvencia y a la inestabilidad presupuestaria. Pero vamos a hablar de los gastos, vivienda. Mire, la vivienda es el gran problema que tenemos los coruñeses. Producto de 6 años de gobierno socialista, tanto en el gobierno central de Pedro Sánchez como en esta ciudad. Esa ley de vivienda que lo único que ha hecho es legislar en contra de la vivienda, y esa declaración de zona tensionada que lo único que ha hecho es subir los alquileres porque cada vez hay menos oferta y más demanda. No hay una política de vivienda en esta ciudad. Y no me vengan contando que van a hacer el edificio en Susán cuando llevan con ese compromiso desde el año 2019. 6 años para construir una vivienda municipal. No apuestan ustedes por la rehabilitación. Recortan las subvenciones para rehabilitación y para los ascensores. Y no existe en el presupuesto ninguna partida para impulsar la rehabilitación de viviendas vacías. No hay política de vivienda en esta ciudad. Y desde que gobiernan ustedes, la situación ha empeorado, que están expulsando a más de 16.000 jóvenes de esta ciudad porque no encuentran una vivienda para alquilar. Los barrios. Hombre, yo cuando le escucho hablar de los barrios, de verdad, es que han puesto ustedes a los barrios en el centro de las políticas. Mire, ese centro de las políticas, voy a utilizar un símil, es como si el poblado navideño que nos pusieron en el centro de la ciudad, ahí en María Pita. ¿Se acuerdan ustedes las expectativas que crearon, que iba a ser el gran poblado comparable a los poblados europeos, y es lo más cutre que podemos haber visto, ¿no? Incluso hemos sido noticia en telediarios y en informativos a nivel nacional. Y en estos momentos vamos a volver a ser noticia porque este poblado navideño se va a convertir en aquellos típicos poblados de las películas de Far West que estaban abandonados. Pues esto es lo mismo que están ustedes haciendo con los barrios. Prometen, crean expectativas y no cumplen. Mire, el plan de barrios, que viene ya desde el año 2024 y que ya venimos denunciando su cumplimiento, el próximo año lo recortan un 50%, pasa de 10 millones a 5 millones de euros. ¿Se recuerdan que cuando hicieron la modificación, de qué partida recortaron? Recortaron del plan de barrios. También las inversiones en los barrios bajan un 21%. Y, por supuesto, y le voy a recordar, porque tengo que recordárselo y decírselo, en el año 2024 dejaron sin ejecutar 80 millones de euros en inversiones, 3 de cada 4 euros. Y en el 2025, ya digo y repito y reitero, tenían 116 millones sin ejecutar.
¿Qué me están ustedes contando? Y luego, después del análisis de las partidas presupuestarias, hay barrios donde no hay ninguna inversión concreta, ni en el Ventorrillo, ni en el barrio de las Flores, ni en Los Rosales, ni en el Viña, ni en Birloque, ni en Martinete, ni en La Bañón, ni en Pescadería, ni en Orzán, ni en el Ensanche, ni en Cuatro Caminos, ni en Novo Mesoiro. No me vengan ustedes diciendo que han puesto los barrios en el centro de sus políticas. Por supuesto, ya no hablemos de la falta de mantenimientos. Más de 40 millones de euros nos vamos a gastar en basura, limpieza viaria y mantenimiento de zonas verdes. Sin embargo, el resultado es el que es. Tenemos cada vez más calles más sucias, los contenedores están desbordados y los jardines descuidados. Y por cierto, no veo ninguna partida para mantenimiento de los baches y las aceras a pesar del mal estado que se encuentran. Hablan ustedes del bienestar social y se les llena la boca diciendo que son el gobierno de los servicios sociales, el gobierno de las políticas sociales. ¿Dónde están las políticas sociales de este gobierno de Inés Rey? Miren, aumentarán ustedes la partida de becas comedor, pero sabe que es insuficiente. Sabe que muchos niños en esta ciudad volverán a tener reconocido su derecho a una beca comedor, pero no podrán tener acceso a la prestación por falta de presupuesto. Eso no es un gobierno social. Eso no es un gobierno que se preocupa a los vecinos en un momento que, como ustedes saben, la gente de la clase media lo está pasando mal. Porque cada vez, aunque cobren más, le retienen más impuestos, cada vez hay más inflación, cada vez es más cara la cesta de la compra. Y al menos la beca comedor asegura que un niño va a tener una comida adecuada al día. Pero ustedes eso miran por otro lado. Luego ya sin hablar de los recortes en emergencia y renta social. Siguen rebajando la partida de emergencia, que aunque aumenten 200.000 no llega a los presupuestos de años anteriores. Y la renta social, por supuesto, lo van a bajar. Y luego hablamos de la cocina económica, del Banco de Alimentos, de Cáritas, algo que usted bien dijo y comparto con usted. Esto no es gasto social, esto es inversión, por supuesto. ¿Sabe cuánto lo aumentan en este momento, dada la situación del país, de la pobreza infantil y la situación que viven muchas familias? Solamente lo aumentan 2.000 euros al Banco de Alimentos en ese convenio. Mantienen las mismas cifras sabiendo lo que ha supuesto la carestía de la vida, sabiendo la cantidad de gente, por ejemplo, que va a comer a la cocina económica. Por cierto, señora Nereida Canosa, se lo digo porque me lo han dicho ellos personalmente, aún no la conocen. Les recomiendo que vaya a conocer la cocina económica y que vean la gran labor que están haciendo, dando de comer a tanta gente. Así, si usted lo viera in situ, le aseguro que esta partida presupuestaria, este convenio se aumentaría. También, por supuesto, hablan de la ayuda a domicilio, pero ustedes aumentan el copago, aquello que tantas veces habían denunciado el Partido Socialista y que decían que lo iban a quitar, que ellos no iban a poner copago en la ayuda de familia, en el servicio de ayuda a domicilio, y lo han aumentado un 58,%. Ya no quiero hablar de las listas de espera, más de 121 personas en la edad básica, más de 1.125 en la dependencia, 302 en teleasistencia, bono taxi, 83 personas quedaron fuera, o el talón restaurante, que quedan pendientes 44 nuevas solicitudes. Medio ambiente, bueno, suben ustedes, o sea, para el señor Jorquera no, pero suben ustedes las tasas de recogida y tratamiento en 2 millones la recaudación, de esa subida gradual hasta el 43%, que fue aprobada sin justificación y sin contrato. Eso sí, seguimos sin contrato, tanto para la recogida como para Nostián. Y estamos esperando que se licite. Por lo de pronto, ya lo que nos están anunciando respecto al Nostián es que se va a licitar un nuevo contrato que es deficitario económicamente y que no cumplirá, por supuesto, con las normas de reciclaje ni con los parámetros que establece la Unión Europea. Deportes. Recortan ustedes partidas en deportes. Recortan ustedes las ayudas a entidades de deporte base. Estamos hablando de un 26% menos, unos 360.000 euros menos, los terrenos deportivos. Recortan ustedes la partida para la rehabilitación de instalaciones deportivas, un 52%, pasa de 5 millones a 2,4 millones. Y, por supuesto, ni un euro para ninguna nueva instalación deportiva. ¿Qué hay de aquellas promesas que llevaban ustedes, se acuerdan, en el programa electoral, para instalaciones nuevas en deportes? Nada de nada. Comercio. Bueno,
Comercio solo hay un convenio, una asociación. El año pasado firmaron ustedes 10 convenios con asociaciones de comerciantes que este año, no sé por qué, no las incluyen. No incluyen. Miren, tienen que apostar más por el comercio local. Y perdónenme el símil, menos Primark y más Mercería Otero. ¿Me entiendes? Más inversión en el comercio local, que lo tienen ustedes abandonado y que crea mucho empleo, crea mucha riqueza y hace mucha ciudad. Retiran ustedes esos convenios para convertirlos en subvenciones no nominativas. Vuelvan ustedes a los convenios tal como le piden los comerciantes. Juventud, nada que decir porque no hay ninguna partida presupuestaria que vaya destinado a los jóvenes. Estos jóvenes que tienen que irse de esta ciudad porque no encuentran una oportunidad y porque no encuentran una vivienda para vivir. Ni 0 euros para inversión en proyectos para jóvenes y 0 euros para subvenciones normativas para jóvenes. Y luego hay una partida, señor Laje, que le voy a preguntar expresamente, que me gustaría saber esa partida, lo que ha pasado, porque es una partida que aparece ahí. Yo le voy a dar el dato, la partida 920, 62.700. El año pasado en esa partida, que dependía de usted, aparecían 9 millones de euros. Nunca nos dieron explicaciones en qué se gastaron esos 9 millones de euros. A lo mejor hoy tienen la oportunidad de contarnos en qué los ha invertido. Pero tampoco, este año, sin embargo, vemos que esta partida baja a 0,42 millones de euros. ¿Para qué son esos 4 millones de euros? Yo digo, lo desconocemos como desconocemos en este momento a dónde fueron los 9 millones del año pasado. Mire, yo finalizo ya mi intervención, agradezco a la alcaldesa su generosidad en los tiempos. Son ustedes unos artistas en recaudar impuestos, son ustedes unos artistas en prometer, en anunciar, en crear expectativas, son ustedes unos artistas también en la nula gestión, en incumplir sus promesas, eso sí, sin ponerse colorados. Yo lo que tengo claro es que esta ciudad tiene un gobierno sin rumbo. La Coruña necesita, por supuesto, un gobierno con más ambición de la que tienen ustedes. Es un gobierno, por supuesto, más serio, que tenga y que cumpla la palabra y, sobre todo, que tenga visión de futuro, algo que nos acredita con estos presupuestos que ustedes nos presentan hoy. Muchísimas gracias por su atención y gracias, alcaldesa, por su generosidad en los tiempos. O turno para o voceiro do Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Ben, señor Jorquera, manifestarlle, como non pode ser de outro xeito, a acordo no que se refire ás políticas que están plasmadas a través do acordo orzamentario e político co BNG. Evidentemente, como ben dixo, e creo que xa fixen fincapé nesa intervención inicial, somos organizacións políticas diferentes, pero creo que o diálogo si ten permitido chegar a un acordo que pon por riba de todo os intereses da cidade. E creo que eso significa actuar con responsabilidade, pero tamén coa idea dun orzamento progresista que permita dar resposta ás necesidades que hai. Necesidades de carácter global, necesidades tamén de carácter sectorial. Por ir por partes, facendo algunhas aclaracións que me parecen importantes, só un pequeno detalle. Me imagino que foi unha mala lectura. Entendo que o señor Lorenzo leu mal o informe. Eu invito a que o volva a ler, só por aclararlle que as transferencias ás que facía referencia son de alcaldía, pero entre distintos capítulos, pero na mesma área de gasto, señor Lorenzo. Eu xa temos falado aquí do orzamento en detalle, da súa estrutura. Si quere, botelle un ollo, vale? Creo que dou algunhas cifras e algúns datos, cifras e datos que non son opinables porque son medibles. É dicir, temos a oportunidade de ver cal é o investimento que se acordou nos orzamentos do ano 24 e hoxe rendimos a conta xeral. Nesa conta xeral dificilmente pode haber 80 millóns sin invertir, como vostede dixo, porque o que di a conta xeral é que se invertiron 45 millóns de euros, capítulo 6 e 7. O investimento son capítulo 6, transferencias de capital, capítulo 7. Vale?
é a segunda cifra máis alta da historia do Concello despois da do ano anterior. É dicir, 45 millóns de euros de investimento tivo o Concello en 2024. A conta xeral non la inventamos ningún dos que estamos aquí. Pode gustar máis ou menos, pero son os datos que se contabilizan. Por lo tanto, poden vir a contar aquí que faltan 100 millóns, 117, 80... Eu pediría que os debates os fixéramos sabendo que as cifras poden ser interpretadas de forma diferente, pero con arreglo aos datos que temos. É dicir, para poder deixar de invertir 80 millóns, se é que se invertiron 45, tería que haber no capítulo 6 e 7 do orzamento do 24 125 millóns. Non se veu nunca aínda tal cousa. Digo para que gráficamente o entendamos. É dicir, se pode formular todas as críticas que considere. Eu simplemente digo que para que o debate nos permita facelo con cifras reais, pois eu creo que sí sería bo coñecer estes datos. Evidentemente, o Concello ten unha capacidade que non é ilimitada á hora de executar proxectos. Eso é verdade, eso é así. Se fixo unha planificación económica neste mandato donde os gastos plurianuais pois, efectivamente, contemplan investimentos que van máis alá dun exercicio económico. E, polo tanto, cando falamos dun plan de barrios 2025-2027, falamos de 3 anos, por poñer un exemplo concreto, para que o podamos entender. En calquera caso, estamos a falar sempre de cifras bastante notables en canto a investimento. 45 millóns de euros en obrigas recoñecidas sumando os capítulos 6 e 7. Dato que creo que deixa ben ás claras a capacidade inversora do Concello. Iso quere decir que non hai máis recursos disponibles para invertir? Sí, señor Lorenzo, ten razón, hai máis recursos disponibles, non os que vostede di, pero hai máis recursos disponibles, que non se executan todos no mismo ano natural. É verdade, claro, é que no mismo ano natural non hai ningunha actuación. Poñolle un exemplo para que o entenda. A Xunta, porque a mellor entende o mellor así, a Xunta anuncia un hospital e o hospital costa 500 millóns de euros. Bueno, un día costa 500, outro 475, outro 520, pero vámonos a quedar coa cifra que den, vale? Supoño que todos entendemos que esos 500 millóns de euros non nos gasta no ano natural no que anuncia esos 500 millóns de euros. Bueno, non sei se é necesario facer esta explicación. Entendo que sí polos datos e polas cifras que dá. En calquera caso, o aforro neto do ano 24, conta xeral que se rinde hoxe, sitúa nos 9,4 millóns de euros ese aforro neto a conta xeral. E o remanente de tesorería para gasto xeral axustado nos 10,1 millóns de euros. Por lo tanto, bueno, son cifras relevantes que o que demostran é que a xestión se está a facer en términos de saneamento económico, que se vai polo bo camiño, hai unha situación financiera saneada e hai capacidade de investimento. Mire, fixo alusión tamén, e me gustaría precisar isto, primeiro, fixo alusión unha vez máis aos ingresos. Podría recopilar todas as intervencións que fixeron neste mandato sobre os ingresos. E intentan, permítame decir isto, intentan utilizar o interventor. O interventor non forma parte do debate político. É dicir, o interventor cumple ca súa tarefa. É dicir, temos un magnífico profesional no Concello e fai o seu traballo. Pero os datos indican que o Goberno Municipal presupuestou en 2025 3,19 e vai a recaudarse 3,26. E poden coller todos os informes que queiran, pero frente aos informes están os datos. Sí? Claro. Parécenos ben todo. Pero tamén houbo outro informe anterior e tamén houbo os ingresos. Que facemos habitualmente? Pois actuar con prudencia. E iso
non impide que cada un faga o seu traballo. Pero claro, se toda a crítica que se fai a un orzamento é dicir que hai ingresos optimistas e cando resulta que os datos reales refutan eso que o ano anterior se dixo, bueno, cando menos concédenos o beneficio da dúda, porque non somos nós os que poñemos en dúda o interventor, pero menos imos a poñer en dúda os datos de ingresos. Non xa na previsión, pero mire, o orzamento é unha previsión de ingresos e de gastos, vale? Por aclaralo. Eso, por un lado. Por certo, en canto á execución orzamentaria, a propia conta xeral recolle que hai un nivel de execución orzamentaria moi elevado, o 97,29%, tendo en conta todas as partidas de gasto, con obrigas recoñecidas que se achegan aos 324 millóns de euros. E pechamos o ano 24 cun período medio de pago a proveedores de 28,78. Por certo, que o dixen aquí, creo que é algo que podemos mellorar. O 2025 non foi un bo ano a ese respecto, estámoslo mellorando. En outubro, o Concello pechou en 19,68 e en novembro en 20,85. Pero houve outros meses que non foi tan ben. E, polo tanto, creo que tamén un exercicio, creo que de humildade e de recoñecemento, que as cousas sempre se poden facer mellor, e nese sentido, os últimos meses se está mellorando. Despois, falan dos préstamos solicitados. Claro, diferenciar entre préstamo utilizado, recurso disponible e débeda viva é algo importante. Señor Lorenzo, a débeda viva do Concello, según o informe da Oficina Orzamentaria, era dun 24,11%. Cando mañán sesa 31 de decembro e se faga a amortización que se aplica ao 31 do 12, a débeda viva vai a baixar ao 15,08, é dicir, vamos a pechar o ano cunha deuda viva do 15%. A débeda viva non inclúe nin préstamos en carencia, nin os que non están dispostos. Que quere decir isto? Quere decir que temos recursos disponibles a través dunha operación de crédito e que se van utilizando na medida en que se van executando as actuacións. A maiores, vostede preguntou por unha partida concreta, pode preguntar polas que considere, porque eu creo que a nosa función é dar contas e, polo tanto, creo que entenda que non lle contesto a unha intervención de carácter global, pero vostede non planteou unha alternativa aos orzamentos, que é lícito, fixo cuestións concretas, e eu procuro darlle contestación, que me parece que é o que debo de facer. Preguntou por unha partida e que este ano que baixaba. A ver, señor Lorenzo, a partida a que vostede fai referencia a un capítulo 6 do orzamento. Como capítulo 6 do orzamento é unha operación que ademais está financiada con préstamo. Non baixou nin subeu. É unha actuación que financia actuacións. Polo tanto, o concepto que maneja non ten nada que ver cun orzamento do Concello. E este ano hai unha nova dotación nesa aplicación. E iso que permite, para que é? Pois voulle volver a ler. Vese que, pouco tempo para ver o orzamento podo entendelo. Pero, en calquera caso, eu creo que se detallou bastante na intervención inicial, pero voulle dicir, os equipamentos que contempla as partidas de equipamentos está referenciados. A licitación do edificio da Terraza, as novas oficinas municipais de atención cidadá, a redacción do proxecto de renovación do Fórum Metropolitano, as novas dependencias municipais na fábrica de tabacos, a estación intermodal, a nova biblioteca de Palavea, a redacción do proxecto da nova biblioteca de Novo Mesoiro, a licitación dun espacios multiusos na Bagua de San Roque, a segunda fase do Parque do Observatorio, o novo equipamento de Santa Lucía. Entre outros, son esos. Señor Lorenzo, non teño ningún problema en explicarlo. E máis, está detallado e fíxose público. E máis, hoxe mesmo se explicou neste pleno na primeira intervención. Fixo referencia ao comercio. Quero aclararlle que se contemplan axudas para o comercio. Xa no final deste ano, no último trimestre, a propia área de comercio artellou subvencións, axudas para o ámbito do comercio.
E para o ano 2026 contémplase un plan de dinamización económica, o impulso aos mercados municipais e axudas para o comercio. Está todo no orzamento, poden velo. Tamén se incrementan os fondos para mellorar as instalacións deportivas. Vostede fixo alusión ao ámbito do deporte, dicindo que se recortaba. Non, señor Lorenzo, é o contrario, incrementase, millórase notablemente. Mire, vou explicar. Hai partidas cando hai, si un ano se adican 75 millóns a investimento e unha parte dese investimento está en préstamo de 49 e este ano hai investimentos por 58, non é que baixen, é que son novos investimentos ou se complementan os investimentos. Dicir que baixa ou que sube podría ser se houvese unha merma de ingresos e unha merma de servizos. O que hai son novos instrumentos e novas ferramentas para financiar equipamentos. Fixo alusión aos barrios, e sí, teño que decirlle que é a primeira vez que existe un plan de barrios artellados neste mandato. Creo que os datos indican que a estas alturas do ano, é dicir, estamos a preto dos 40 millóns de euros executados dese plan de barrios. E, efectivamente, é un plan de barrios plurianual de 125 millóns de euros para os 3 primeiros anos. Vostede chegou a decir neste pleno que era igual que as bolsas comedor medraran. Mire, vostede fixo propostas no seu momento, incluso de incremento. O orzamento supera as propostas que vostede fixo. As bolsas comedor chegan a cuantía récord neste concello de 2.600.000 euros. Non lle vou decir canto multiplica por cando vostede era concelleiro, que non ven a conto, e ademais que pasou moito tempo. Pero en calquera caso, estamos a falar dun incremento notable de máis de 300.000 euros. Creo que cando falamos de 2.600.000 euros para bolsas comedor, o normal é que puderamos estar de acordo, porque a proposta é semellante á que fixo vostede, incluso un pelín superior, co cal entendo que voten en contra, entendo que non estén de acordo, entendo moitas cousas. Agora, que vayan en contra das súas propias propostas e das súas propias iniciativas, a verdade é que, bueno, moi coherente non é. E despois, algo que me chama un pouco a atención. Vostede, repase o si quere, dixo que non vía partidas para baches e para aceras. Claro, señor Lorenzo, a ver, pódenos criticar porque non seamos todo dilixentes que vostede considere. Porque vostede considere que o facemos mal e nós que o facemos algo millor do que vostede cree. Pero claro, é que hai 10 millóns de euros. 10 millóns de euros. Dime que non o veu. E eu que lle fago? Non o veu. Pois mire, son 6 millóns por un lado e 4 por outro. Por certo, son contratos que van á Xunta de Goberno, onde están todos os grupos. Se é un pouco difícil non velo. É un pouco difícil non velo. Podo entender que me diga, hai unha partida de 50.000 euros que non a vin. Agora, 6 millóns de euros para aceras, 4 para calzadas, que facemos? Dígame, faga a crítica que queira, pero no orzamento está, señor Lorenzo. Entón, eu entendo que hai visións diferentes e é lógico que haxa visións diferentes. Vostede non pode acusar a este goberno de non colaborar con outras administracións no tema da vivenda. Non o pode. Sabe que estamos colaborando ca Xunta de Galicia e co goberno de España. Somos tan críticos como vostede ou máis. Xa llo dixen antes. Vostede ten razón nunha cousa. O que se equivoca é a quen responsabiliza. A quen responsabiliza. Esta cidade ten máis de 3.000 demandantes de vivenda. A Xunta de Galicia nos últimos 15 anos fixo 40. En 15 anos, 40. Sale a menos de 3 ao ano. Vale? Entonces, se vostede tamén quere responsabilizar o Concello, que estamos facendo? Poñendo todos os instrumentos, porque entendemos, podemos compartir. Creo que sería ilóxico que non compartiran que é unha situación de emerxencia social. Bueno, pois nese sentido, cando menos conceda que hai unha cooperación entre administracións. Díganos que máis cree que debería de facer o Concello, formule unha proposta alternativa, diga algo. Pero bueno, en calquera caso, tamén un pouco porque entenda que as apreciacións que fixo, eu valoro as súas aportacións, evidentemente
creo que é importante falar con rigor do orzamento, creo que os datos de investimentos os pode corroborar na conta xeral con respecto ao ano 2024 e con respecto aos ingresos, señor Lorenzo, quédese con este dato. Orzamentase, fixos unha previsión de ingresos e vais estar por riba desa previsión. Non digo que nos felicite, pero vostede que mirou as actas e que mira as actas dos plenos e o que dice todo o mundo nos plenos, pois supoño que tamén vería que a última vez que falou do orzamento tamén criticou os ingresos e tamén utilizou un informe do interventor. Tamén o utilizou. Sí, e pode seguir utilizando. Pero mire, frente ao que vostede utilice está que se fai unha previsión e despois vemos o resultado final. Entón, supoño que todo o mundo entende que cando se utilizan os informes, despois os informes tamén hai que velos cando pasan os 12 meses. Vale? Porque cando se poñen cousas, tamén hai que ver se despois pasados os 12 meses tal o cal. Eu entendo que igual que nos facemos unha previsión de ingresos, o interventor fai unha estimación e considera se é moi optimista ou non. Claro, nós queremos que somos prudentes e os datos indican que o fomos. Entonces, se hai alguén que poda rebatilo, que o rebata, pero os datos están aí. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Turno agora para o BNG, señor Jorquera. Grazas, señor Lorenzo. Permítame que faga varios apontamentos respecto da súa intervención e das valoracións que fixo estes días, porque estive moi atento á súa reacción unha vez que se anunciou o principio de acordo e onte presentamos o acordo político que dá sustento a este proxecto de orzamentos. Primeiro apuntamento. Sabe que se votan en contra e prospera o rexeitamento os orzamentos, en 2026 teríamos orzamentos prorrogados coas bases de execución de 2025 que tanto criticou, sabe ou non? Pois mire, como vostedes pasáronse un ano mentindo, un pleno sí e outro tamén, culpabilizando o BNG daquelas bases de execución, anúnciolle que no próximo ano, pleno a pleno, lembrareilles que vostedes, co seu voto en contra, prorrogarían as bases de execución de 2025 que restan competencias ao pleno. Primeiro, advertimento. Segundo, vostede dixo que baixan os investimentos con respecto a 2025. Chámame a atención que o diga vostede, sendo do PP, porque se veñen de aprobar os orzamentos da Xunta, que soben bastante menos do que subiu o IPC, o que significa que baixan en euros constantes. Pero, ademais, non é certo que estes orzamentos vayan significar, como vostede dixo, menos investimentos e menos aínda nos barrios. Unha parte do orzado para investimentos en 2025, nuns orzamentos, volvo a lembrar, que tiveron o noso voto en contra, non se executou. Son créditos que siguen vivos. Moitas das actuacións programadas teñen xa financiamento. E se a iso lle sumamos o que agora se orza, a consecuencia é que se investirá bastante máis. Vostede pode decir, por suposto, e que pase se tampouco se executan os de 2026. Certo. Pero para que se executen, primeiro é imprescindível que os orzamentos conteñan as previsións necesarias para atender as necesidades da Coruña. E iso está garantido grazas ao acordo que chegou o BNG co goberno local. E teña a seguridade de que o BNG exercerá o seu labor como forza de oposición, fiscalizará a execución dos orzamentos e exixirá que se executen as previsións que nel se conteñen. Pero, ademais, agora temos unha ferramenta para exercer con máis eficacia ese labor. Calquera modificación dos orzamentos que afecte os investimentos terán que pasar por pleno. Terceiro, vostede queixase de que non se contempla máis gasto, queixouse estes días, mas en cambio oponse calquera suba de taxas e impostos, a Xunta carga nas costas dos concellos competencias que son súas e ademais critican o endebedamento do concello. Entón, señor Lorenzo, aclárame unha cuestión. Como se financiaría o gasto que vostede propón? Coa máquina de Bartolo? Miren, aclárollo. Bartolo era un singular personaxe do que falaba meus pais que presumía de ter na casa unha máquina de fabricar billetes.
E un día foi a policía a denunciar que lla roubaran. Por suposto, quen acabou no calabozo foi Bartolo. Pois, como xa lle teño moitas veces, cando nos explique como vostede é capaz de soprar e sorber ao mesmo tempo, estaríamos moi agradecidos. Cuarto, señor Lorenzo, unha dúbida. Leu vostede algunha vez o Estatuto de Autonomía de Galicia? Leu. Artigo 27.3. Galicia ten competencias exclusivas en materia de ordenación do territorio do litoral, urbanismo e vivenda. E vivenda. Competencias exclusivas. Desde 2008, a Xunta de Galiza, promoción de vivenda pública na cidade da Coruña, 50 vivendas. E o problema da vivenda na Coruña non ten nada a ver ca Xunta de Galiza. Mire, vou a aforrar o calificativo que me merece o comentario que vostede acaba de facer. Pero repase, lea o Estatuto de Autonomía de Galiza. Porque continuo, moitas cousas que vostede di, señor Lorenzo, con todo respeto, non sei se as di desde o descoñecemento ou a intención de faltar a verdade. Por exemplo, vostede confundiu que se prevea un incremento de recaudación con que se suban as taxas. Confundiu iso. Non sei se é unha confusión froito do descoñecemento ou de intención de faltar a verdade. Vostede dixo que baixaban as axudas a emerxencia social cando soben en 200.000 euros. E, ademais, lembrolle que as políticas sociais, os servicios sociais dependen fundamentalmente da Xunta de Galiza. E volveu a insistir en que era insuficiente a suba nas bolsas comedor. Repase, por favor, o Estatuto de Autonomía de Galiza. Non sei se o que vostede di é desde o descoñecemento ou a intención de faltar a verdade, porque xo dixeron voceiros do Partido Popular a nivel de Estado para justificar, por exemplo, os bulos do señor Miguel Ángel Rodríguez. Mentir non é delito. Efectivamente, en política, mentir xa é gratis. Pero mire, as diferencias entre o PP e o BNG son moitas, pero non son só políticas, non son só ideolóxicas. Diferencianos tamén o seu xeito de facer política. Nós non practicamos a mentira por sistema. E o seu xeito de facer política leva-os a intentarlle darlle unha patada ao PSOE no cu dos coruñeses e das coruñesas. Porque a quen prexudica que non haxe orzamentos non é o PSOE, é a Coruña. E iso é o que diferencia o xeito de facer oposición do PP do xeito de facer oposición do BNG. Pero teñan a seguridade, señores do PP, que nunca nos van marcar vostedes o paso. Nunca nos van marcar vostedes o paso. Porque nestes tempos de degradación do debate político que está provocando fastío en tanta xente, o que demanda a cidadanía é outro xeito de facer política. Unha política útil e constructiva, centrada nas demandas e necesidades dos cidadáns, como fai o BNG, con propostas en positivo e combinando o exercicio da crítica ca vontade de dialogar e chegar a acordos se son bons para a cidade. Porque vostede tamén se queixou de que non se dialogou co PP. E o di vostede cando se acaban de tramitar os orzamentos da Xunta de Galicia e as 575 emendas que presentou a principal forza da oposición non admitiron ningún. E logo se queixan de que non hai diálogo. Pois nós temos outro xeito de facer política. E iso é o que fixemos negociando estes orzamentos, pensando ante todo no interés da cidade, no interés dos coruñeses e dos coruñeses, por moito que a vostedes lles pese, porque nunca nos van marcar o paso. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Gracias, señor alcaldesa. Señor Jorquera, vamos a ver, no se enfade usted conmigo, hombre. Mire, yo, por supuesto, sé que no les vamos a marcar el paso, porque ustedes expresan más la ideología que los intereses de los coruñeses. Eso lo tengo clarísimo. O sea, eso para usted es más importante de todo eso que el interés o con lo que le beneficia a los coruñeses. Pero yo le recuerdo a usted todo lo que dijo usted el año pasado, que está en el acta.
Y todo lo que dijo usted contradice a todo lo que dice este año. Y no ha cambiado nada. Únicamente ha cambiado usted su criterio a la hora de apoyar o no los presupuestos. Es lo único que le eché en cara. Luego no me empiece usted contándome cosas de un tal Bartolo, de este y del otro, porque yo no sé quién es ese Bartolo, ni la credibilidad que tenía. Lo que estoy hablando es de su credibilidad. Ya digo, de su credibilidad, de su partido, donde dijo Digo, ahora dice Diego. Y están tragando ustedes, tragando demasiado con muchas cosas en este concello. Y ya se lo dijimos un día, quizás, porque nos está saliendo muy cara a todos los coruñeses el ayuntamiento, el concello de Santiago. Quizás esa es la realidad que subyace. Pero ya le digo, repase usted, como hice yo el acta del año pasado, mire usted lo que ha cambiado respecto a este año y por qué ha cambiado usted de criterio y opinión. Ya le digo, no tengo nada más que decirle. Y no se enfade conmigo, que yo no tengo nada que ver en estos presupuestos. Son sus presupuestos y usted es cómplice. Es cómplice. Y cuando en el dato que yo di de 117 millones de euros que están sin ejecutar, ese dato está en los papeles que nos da el ayuntamiento, está en la cuenta. O sea, yo no me lo he inventado. Yo no me he inventado nada de lo que se está diciendo. Y cuando repiten ustedes las mismas actuaciones todos los años que van a hacer en Nuevo Mesoiro, en Palavea, etcétera, todas estas que nos repiten año tras año, ahora usted también se hace responsable si no se ejecutan. Porque usted es un socio necesario para que se aprueben estos presupuestos. Estos presupuestos que ya digo, serán de todo menos sociales. Y miren, me dicen ustedes que no hago propuestas. Claro que hacemos muchas propuestas. ¿Cuántas propuestas hemos hecho mediante mociones que hemos presentado en este concello, que han ustedes todos levantado la mano apoyando las propuestas del Partido Popular y hasta el día de hoy no han hecho nada para ejecutarlos? Claro que hacemos muchas propuestas. Y mire, le voy a decir mi propuesta en becas comedor y la diferencia que hay entre ustedes y yo. Cuando yo fui concejal de servicios sociales, ningún niño en esta ciudad que tuviera el derecho se quedó sin beca comedor. Yo ya sé que ahora hay mucho más dinero para becas comedor. No voy a negar la evidencia ni la realidad. Pero también sé que hay niños con el derecho a beca que no pueden cobrar la beca porque no hay dinero presupuestado para eso, para todos. Esa es la realidad en la que yo me hablo. ¿Sabe cuál es mi propuesta? Que ningún niño que tenga reconocido el derecho se quede sin beca. Esa es la propuesta que hizo siempre el Partido Popular y no lo que está pasando ahora. Bien, ya vi, señor Laje, que me dio usted una contestación respecto a la partida presupuestaria. Es verdad que es la misma contestación que dio en el 2024 y 2025, porque me está usted hablando otra vez de los mismos proyectos. Veremos cuando veamos la ejecución del presupuesto del 2025, realmente qué es lo que se ejecutó o no se ejecutó. Pero bueno, yo no tengo que desconfiar de su palabra. Pero mire, hay otro tema que me llama poderosamente la atención en este presupuesto y algo que no se está hablando, que es de la partida presupuestaria 20.342.63.206 de su concejalía. ¿Se acuerdan de la Economía y Planificación Estratégica? El año pasado hablaban ustedes de 1,5 millones de euros y este año pensaban incluir 2 millones de euros para la redacción del proyecto de transformación urbana de Riazor, reforma del estadio y perímetro urbano. Esa partida vemos que de 2 millones, el año pasado era 1,5 millones, preveían 2 millones para este año, vemos que esa partida ha desaparecido. Entonces, me gustaría preguntarle, ahora que tiene usted la oportunidad de contestarme, qué está pasando con todo el tema del Mundial. Porque también vi que desapareció un poco de la agenda política. Todos escuchamos el año pasado a la alcaldesa, la señora Inés Rey, como en su discurso de Navidad ponía por encima de todo en valor el Mundial de Fútbol 2030. Incluso decía que era uno de los hitos que marcan la consolidación de la segunda gran modernización de A Coruña y un logro que reafirma el papel internacional de la ciudad. Fue casi todo el discurso se fundamentó o se basó en este proyecto del Mundial 2030, que creo que es un proyecto de todos y es un proyecto de ciudad. Este año, en el discurso de navideño, no vi ninguna mención a este proyecto. Yo el otro día les hablé, claro, pedí una comisión de seguimiento para saber qué es lo que está pasando, porque es un proyecto de ciudad y todas las fuerzas políticas tenemos que remar en el mismo sentido. Pero también les pedí valentía, porque me da la sensación de esto que va a ser como el poblado navideño. Va a quedar en una expectativa, y una expectativa cada vez cutre.
como fue el programa navideño. Entonces, yo le pregunto ahora que sean ustedes valientes, porque hay mucha pregunta en la ciudad, la gente se pregunta, ¿qué está pasando con el Mundial? ¿Por qué ya no se habla en el Ayuntamiento del Mundial? Le preguntaron otro día a la alcaldesa en la rueda de prensa y no contestó. Dice que, en ese caso, que hay colaboración de las administraciones, habrá partidas. ¿Qué pasa con esta partida que ha desaparecido? ¿Han desistido ustedes? ¿Van a seguir adelante con este proyecto de ciudad? Tienen ustedes que ser valientes y decirle la verdad a los ciudadanos. Y cuanto antes, mejor. Ya digo, en esa comisión que nosotros hemos pedido de seguimiento, a lo mejor ahí nos pueden informar de todo lo que se está haciendo. Pero hasta ahora, y dada la desaparición de la partida presupuestaria y la desaparición en el discurso político del Mundial, estamos muy preocupados por su futuro. Y bueno, yo voy a finalizar. Ustedes hablaron de muchas cosas. Usted se dirigía a mí, señor Laje, expresamente. Mire, yo no soy el problema. Usted tiene que dirigirse a los ciudadanos. Usted convenza a los ciudadanos de los barrios de todas las mentiras que nos está contando desde hace años. A esos son los que se tiene que dirigir. A esos son los que tiene que contar cómo se ejecuta el presupuesto. A esos que todo el día le están cobrando, subiendo impuestos, que tienen ustedes un afán recaudatorio que más que es que casi llega al confiscatorio a los ciudadanos por los impuestos y después no ven resultados. A esos son los que tiene que usted que hablarle. A esos tienes que hablarle, primero, escucharles, que no les escuchan porque no van por los barrios. Segundo, tienen que contarle por qué dejaron ustedes en estos últimos 6 años de invertir 400 millones de euros en los barrios. Ya le digo, yo le explicaría todo eso. Tienen ustedes, usted me dice, ¿qué propuestas tiene usted? Pues mire, yo le voy a hacer propuestas. Las he hecho el año pasado, las he hecho en el presupuesto anterior. He hecho propuestas que no han sido tenidas en cuenta. Yo siempre, el Partido Popular, hace propuestas. Las mociones aprobadas por ustedes, que levantan la mano con tanta alegría, son propuestas del Partido Popular que ahora no se están incluyendo en los presupuestos. Yo, por supuesto, no voy a subir los impuestos. Este país no aguanta más con la recaudación de impuestos. Suben los sueldos, pero la gente cobra menos porque cada vez le cobran más impuestos. Cada vez hay mayor inflación, que es que es el impuesto que paga la clase media, y cada vez cuesta más llegar a fin de mes y la vivienda se ha vuelto inaccesible. No incrementaron ustedes las partidas sociales. Si yo gobierno, le aseguro que ningún niño en esta ciudad con derecho a beca comedor se va a quedar sin esa prestación. Y desde luego aumentaré la emergencia social y la renta social. Por cierto, señor Jorquera, yo lo que dije que este año se aumentó la emergencia social, pero sigue más bajo que el año 2024, que fue cuando se hizo un recorte de 1 millón de euros. La vivienda, mire, vamos a ver, yo me he leído el estatuto, porque tuve que estudiar cuando hice la carrera y tuve que aprobarlo, me aprobó el profesor. Mire, el estatuto habla de ordenación, habla de políticas de ordenación, no habla de la exclusividad, de ordenación del territorio, no lo que usted está diciendo. No se equivoque. Además, usted, señor Jorquera, que usted es muy listo, hombre, que usted ya sabe muy bien lo que dice y por qué lo dice. No se equivoque. No hay política de vivienda en esta ciudad. Y todas las medidas que se han tomado han perjudicado la vivienda. Entre ellas, la zona tensionada, que por mucho que quieran, lo único que ha hecho es subir los alquileres hasta cotas insospechadas. Hay una demanda terrible, que la gente tiene que compartir piso, y aquí no se ha bajado el alquiler a nadie. Como mucho parece ser, dijo lo oí a la alcaldesa, 3 euros. Eso no se puede decir públicamente, sobre todo a la gente que está pagando unos alquileres que son inasumibles, porque tenemos un problema de vivienda. Y hace 6 años que gobierna el Partido Socialista de Madrid, y hace 6 años que gobiernan en La Coruña. Y digo, desde que hemos sido declarados zona tensionada, no se ha mejorado para nada el problema de la vivienda, porque hacen ustedes leyes en contra de la vivienda. Y eso es la verdad. Y tenemos ahí una ley de ocupación que se aprobó en el Senado, antiocupación, que lleva más de 50 y tantas prórrogas en el Parlamento porque no sale adelante, que es uno de los problemas que también tiene el mercado. Ya digo, tenemos una ciudad insegura. ¿Qué apuesta tienen ustedes por los policías de barrio? Cada día aumentan más los delitos en esta ciudad. Y ya no digamos los contratos, señor Jorquera. Es que usted denunciaba todo lo que yo estoy diciendo el año pasado. Usted denunciaba que todos los grandes servicios en esta ciudad estaban prorrogados, que estaban en precario, que por eso no se estaba dando un buen servicio. Era usted el que lo denunciaba, está en el acta. Yo creo que usted tiene acceso al acta igual que yo. Yo leí todo lo que usted dijo el año pasado, porque no aprobaba los presupuestos. Uno era este.
que todos los servicios estaban prorrogados. ¿Qué ha cambiado? Porque a día de hoy todos los servicios siguen sin prorrogar. Ya digo, prorrogados. Ya digo, usted está tragando mucho. Porque aparte, por mucho que usted quiera, en cuestiones de ciudadanos parecemos más que lo que nos separa. En muchas cosas parecemos más. Tenemos más criterios más parecidos que lo que nos separa. Nos separa, por supuesto, la ideología, que usted es una barrera infranqueable. Para mí no. Porque para mí, por encima de mi ideología, están los intereses de mi ciudad, a los que voy a defender siempre. Pero usted no. Usted tiene otros criterios, a los cuales, por supuesto, le respeto. Mire, nosotros, con todo lo que estamos diciendo, y voy a terminar ya, lo que pedimos es gestión. Lo que pedimos es ejecución del presupuesto. No pedimos milagros. Ustedes nos venden todos los años un presupuesto que no ejecutan. Ustedes nos venden a los ciudadanos, o venden, mejor dicho, a los ciudadanos, unas expectativas que después no cumplen. La gente está harta de estos incumplimientos por parte del gobierno municipal, harta de leer titulares año tras año, que son los mismos, porque no son capaces ustedes de ejecutar el presupuesto. Digo, yo no miento, yo los datos los saco de los documentos que elabora el propio Concello, de los documentos que elabora el gobierno municipal. En septiembre estaban 116 millones sin ejecutar en inversiones. Eso es una realidad, como dice el señor Laje, eso es un dato objetivo que cuesta en un documento que hace el gobierno municipal. Mire, estamos en la aprobación inicial. Yo voy a hacer propuestas. Hice 663 en el 2024, atendieron una. Hice 689 propuestas al presupuesto de 2025, no atendieron ninguna. Este año voy a seguir haciendo propuestas y sobre todo voy a incluir las propuestas que fueron aprobadas y admitidas por ustedes en las mociones. Porque ya digo, de nada sirve levantar la mano si después no cumplen. Y si algo hay que decir de este gobierno municipal de Inés Rey, es que mucho decir, mucho hablar, mucha propaganda, mucho prometer, pero poco hacer y poco cumplir. Muchísimas gracias por su atención. Grazas, señor Lorenzo. Turno de peche xa para o voceiro do Goberno local. Pode pasar, señor Mora, pode sair, señor Vázquez. Comeza. Gracias, señor alcaldesa. Bueno, señor Lorenzo, dirixime a vostede porque é vostede o que intervén. Entendía que non me vou dirixir aos señores Díaz ou Murado que non interveñen. Creo que o normal é que me dirixa a vostede. O señor Jorquera xa o referenciei e xa fixen as alusións correspondentes, co cal entendo que nun debate o normal é que haxa unha referencia. Creo que foi unha referencia respetuosa ca súa intervención, aínda que poñendo de manifesto que se fai un debate orzamentario, pois eu teño aquí recollidos algunhas cousas que ten que entender que me chame a atención. Non ve as partidas para baches. Bueno, xa lle dixen que sí, que existían. É bo que as vexa porque son 10 millóns de euros ao que vostede se refería, é dicir, o mantemento de aceras e calzadas é o que destina este Concello. Con respecto ás operacións de préstamo, decirlle que a débeda viva do Concello a 31 de decembro será do 15,08%. Económicamente, 2024 pechou o exercicio orzamentario co 97,29% de execución. Con respecto aos dereitos a ter beca comedor, solo facerlle unha referencia e refrescarlle a memoria. Vostede fixo alusión a cando, non a fixen eu, fixo a vostede, para que quede claro. Fixo a vostede a cando vostede gobernaba, e non hai ningún problema. Eu dixenlle, non vamos a facer alusión a eso. Vostede quixo entrar. Vostede tiña un umbral de 4.000 euros ao ano de renta, é dicir, tiñan dereito a beca aqueles que estaban por debaixo dese umbral. Vale? Por lo tanto, eso de que vostede a todos os que tiñan dereito, claro, o dereito fijaba vostede quen tiña o dereito. Non é un dereito universal que decida entre todos, sino que vostede, cas súas prerrogativas, decideu que tiñan dereito aqueles. É dicir, todos os que estaban de aí para arriba non é que non tuveran beca comedor, é que non lle outorgaban o dereito. Vostede adicou de media 432.000 euros
cando gobernou esos 4 anos. Eso significou entre 614 e 800 becas comedor. Bueno, a realidade é que este goberno, con máis de 2 millóns de euros, 2.253.000, creo que é evidente que estamos a falar de multiplicar por 5. Multiplicamos por 5. Pero en calquera caso, aínda que fose por 4, señor Lorenzo, multiplicar por 4 o que vostede dedicaba a becas comedor e vir aquí a quitar peito e a decir que vostede non deixaba a ninguén sin beca comedor e agora con este goberno quedan nenos sin beca comedor, eu, cando menos, creo que non resiste moito a comparativa. Non sei por que se empeña en facer esa comparativa e en insistir niso. Agora mesmo aténdese a casi 3.000 bolsas comedor. 2.954 é un dos últimos datos de peches anuais. Vale? Bueno, vostede propoñía que se incrementaran os fondos. Incluímos no orzamento 300.000 euros máis, é dicir, chegando a 2.600.000. Sabe que non lle ando ao céntimo. Podría dicir 300, máis de 300.000 euros. Porque está en contra. O normal é que este a favor. Digo, se houbera un pouco de coherencia no que se apunta. O orzamento tamén permite planificar os investimentos. E iso significa que as inversións plurianuais que se levan introducindo no orzamento. Primeiro no acordo orzamentario co BNG no 2024, despois no orzamento aprobado neste ano 2025 a través da cuestión de confianza. E agora, no orzamento 2026, vamos a dispor de 10 millóns de euros para o plan de millora de parques infantiles 2025-2030. E iso que significa? Ni máis ni menos que deixar planificado na cidade unha actuación en parques infantiles para os próximos 5 anos, que signifique ni máis ni menos que todas as familias desta cidade teñan a 10 minutos ou menos da súa casa un parque infantil. Quen está en contra? Están vostedes en contra deso? Bueno, eu non entendo cal é o motivo para estar en contra, pero creo que planificar, dispoñer recursos e poder facelo en 4 ou 5 anos, creo que é razonable. Creo que é razonable. E podemos equivocarnos en moitas cousas, pero estamos traballando con planificación, dispoñendo recursos e vendo cales son as demandas. Vamos a ter por primeira vez parques infantís cubertos na cidade. Parece razonable que esa sexa unha política na que se poida estar de acordo. Para eso fan falta recursos, para eso fai falta un acordo orzamentario como que chegamos co BNG. Bueno, vamos a abordar outros asuntos que non son menores. Un plan de millora da iluminación pública. Leva 2 millóns de euros neste orzamento. Quen está en contra deso? Parece un pouco difícil. O plan de instalacións deportivas alcanza con estes orzamentos os 7 millóns de euros. Hai alguén que está en contra de que se fagan pistas multideporte e que se lle dé resposta aos barrios onde hai demanda de deporte que non é federado, de deporte para todos e para todas, ademais de que sigamos axudando os clubes e asociacións da nosa cidade? Eu creo que esa complementariedade creo que é entendible e creo que é recoñecible. Por lo tanto, non sei, parece razonable que haxa un plan director do arbolado e que esa política se faga con planificación. Tanto o anterior orzamento como este dispón de recursos, neste caso, nesta anualidade con €500.000 de euros. E así podríamos continuar. Eu o que vexo no debate orzamentario é que ao final, bueno, pois, a mellor se centra en algunha cuestión moi concreta ou moi específica, pero quen está en contra de que reforcemos os servicios públicos co plan que contempla este orzamento? Nos apostamos pola reforza dos servicios públicos, por certo, tamén dos servicios de emerxencia. E iso leva consigo a ampliación do edificio do Parque de Bombeiros, a adaptación do Parque Móvil do 6, con novas ferramentas. Tamén leva consigo a renovación e millora de equipamento para a Policía Local e tamén para a Protección Civil. Sobre iso
non dixeron nada, non houve unha sola alusión. Entendo que lles parece ben. Supoño que lles parecen ben os novos equipamentos, porque non se formulou ningunha obxección ou ningunha crítica. E máis, hasta llevou a conceder que dixo que, bueno, que o importante é que se executara. E neso estamos de acordo, señor Lorenzo. O gran reto que teñen estes orzamentos e todos os orzamentos é a súa execución. Por iso consideramos que a financiación plurianual fai que se poida redactar proxectos, planificar, executar e culminar esa actuación. E iso leva algún tempo. Por ello un exemplo. Porque había algunha xente que decía que non iban a haber centro de saúde, mercado e centro cívico de Santa Lucía. Había xente escéptica, e é normal, que hai que respetar o escepticismo. E alguén dixo se iso iba a estar feito antes que o novo Chuac. Bueno, sabe ademais quen o dixo, porque vostede estaba comigo. Do novo Chuac non sabemos cando está, sabemos cando dixeron que iba a estar, que era en 2027, e que en 2025 iba a estar o 80% feito. Agora temos o compromiso de que estará no 2031. Nos establecimos un compromiso, que Santa Lucía estaría para o ano 2027. Creo que tampouco estarán en contra de ningunha das actuacións que se fai referencia aquí. Tampouco vin que tuveran ningún problema co convenio da cidade das TIC ou co plan director. Digo que non vexo que tiveran ningún problema porque non fixeron ningunha alusión, nin de conformidade, nin de crítica. É dicir, o orzamento contempla 4 eixos: económico, social, de mobilidade sostible, de aposta polos barrios, moi detallado, cun acordo político moi detallado e froito dun diálogo intenso, e eu non vexo que se formulen contrapropostas ou que se diga que se debería de facer outras cousas diferentes ás que aquí están postas. Bueno, creo que hai un elemento tamén notable. A incorporación, vimos de recibir unha boa nova, como son os fondos do Edil PAI, de fondos europeos con máis de 8 millóns de euros, adicados sustancialmente ao barrio da Sagrada Familia e dos Mallos. Tampouco houbo propostas alternativas, nin críticas. A verdade é que, bueno, pues, sería normal que houvese posicións alternativas. Incluímos nos orzamentos o Coruña Verdea, incluímos o Coruña Allocate, a millora de parques, de zonas verdes, a redacción de novos proxectos, a rehabilitación do patrimonio turístico, tamén cunha axuda importante conseguida do Goberno de España para restauración de prazas e millora do patrimonio turístico. Non lles pido que voten a favor se non están de acordo ca xestión, pero cando menos que a crítica constructiva que podan facer pois puideran mellorar estes orzamentos. Desde logo, invitalos a que fagan aportacións, porque eu creo que desde a máis grande, se vostedes consideran que se debe de dotar de máis recursos unhas partidas e outras menos, díganlo. Creo que ninguén estará en contra nin das actuacións no Castro del Viña, na millora do Centro Cívico dos Mallos, da renovación da pista multideporte da Nosa Señora de Fátima, dunha pista cuberta en El Viña. Creo, en definitiva, que todas as propostas que incorpora o orzamento responden a necesidades que están recollidas das demandas de veciños e veciñas e son froito dese acordo político. De forma bastante transversal, creo que entendendo que sempre hai moitas máis demandas que recursos para poder facer fronte a elas, creo que con unha búsqueda dun equilibrio económico-financiero razonable, sendo prudentes e sendo conscientes, bueno, que evidentemente temos retos. Eu creo que este orzamento é un orzamento que debe de permitir un salto en torno aos equipamentos, que debe de mellorar
o posicionamento da cidade, pero sobre todo debe de reforzar os servicios públicos e debe de mellorar a nosa capacidade como Concello para darlle resposta aos cidadáns. Darlle as gracias, señor Jorquera, ao Grupo do BNG creo que o diálogo franco non exento de posicións, como non pode ser de outra maneira, diferentes, pero en calquera caso que fóramos capaces de chegar a un acordo, porque ao final creo que o fundamental é centrar un orzamento para a Coruña, por Coruña e, sobre todo, pensando no curto, no medio e no longo prazo. Aquí hai investimentos que van a supoñer un salto cualitativo e, sobre todo, van a permitir mellorar os servicios públicos, que eu creo que é o que perseguimos todos, en definitiva. Mellorar a calidade dos servicios e dar unha mellor resposta ás demandas da cidadanía. Señor Lorenzo, se hai propostas, por suposto que as escoitaremos, e decirlle que dentro deste orzamento hai acordos que veñen de mocións municipales que se aprobaron, de propostas que fixeron os diferentes grupos. Poden non darlle satisfacción plena, pero desde logo é un orzamento que recolle o espírito de moita colaboración, de moita proposta e de moitas aportacións, que eu creo que ao final é o importante. Non é un orzamento de parte, é un orzamento que eu creo que responde a un conxunto de intereses e, desde logo, responde ao interés fundamental que é a Coruña. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Grazas a todos. Adiante, señor Vázquez, que imos coa votación. Para a aprobación deste asunto, como saben, se require maioría simple do Pleno. Ben, votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas, non hai abstencións, queda aprobado. Parabéns e moitas grazas. Remata aquí este pleno extraordinario. Imos parar 15 minutos, se lles parece, a ver se entramos en calor, e despois facemos o seguinte. Grazas.